Pero que é unha rexeifa? Claro, que a rexeifa ten tres conceptos, realmente. É un pan, é un baile e é unha disputa dialéctica improvisada, cantada e en verso, non? Entón, nós na escola facemos esas tres cousas. O pan non o facemos, pero sí que aprendemos a facelo camarín, non? Co que bailaban as madriñas na boda, non? Que vos tamén sabedes eses bailes tan chulos que facían co bolo na cabeza. E despois, eso, a aprender a improvisar a copla no momento. O que nós coñecíamos sobre a rexeifa era o que nos contaban sobre ese ritual que se celebraba nas bodas, bailando cun mulete de pan na cabeza. Pero aquí o que se centran é na disputa dialéctica, que ven sendo como unha batalla de jalos dos rapeiros de hoxendía. E ti como empezaches nesto? Eu a verdade é que empecé así como a rexeifa, non? Un pouco improvisado o tema. A min viñame algo de familia, porque meu bisavó era rexeifeiro, e empezando aí a recordar o que facía el e tal, e vendo que se podía perder e que faltaban mulleres rejeifeiras, pois comecei a botarme, como a vos, primeiro nas redes sociais. E despois xa a cousa foi medrando, e agora pois xa é o meu traballo, é a miña profesión. Moi boas noites a todos, que non vou quedar calada, que Jallo Xuxa folgou toda a semana pasada.